aínda que o meu pai nunca me impuxo nada, por satisfacelo estudei Dereito. O primeiro curso da carreira, no ano 1930-31, fíxeno en Madrid, e ali asistín a todos os preludios do nacemento da República, e vivín a súa proclamación con moita ilusión. Cheguei a crer que estábamos ante o principio dun mundo mellor. Mas o meu pai advertiu-me que o tempo diría como ían acabar todos aqueles cambios tan bruscos. Por desgraza, tiña razón. E a violencia foi en aumento. Foi en Madrid onde eu me empecé a sentir galeguista. Eu estaba nun xardín da capital cun compañeiro e sentimos que un grupo de estudantes estaba facendo mofa dos galegos, falando de que non servía máis que para ser serenos, mozos de corda e cousa así. E entón o meu amigo, que era un home violento, botouse a eles, e eu tamén. Mas logo, pensando con calma, decateime de que as cousas non se fan así. Decidín que a Galicia había que defendela dende o coñecemento, a cultura e a loita polo seu idioma e literatura. Se éramos quen de facernos respectar, conseguiríamos que o noso país fose coñecido en todo o mundo. Eu xa tiña un sentimento de amor por Galicia, pero empecé a ter máis conciencia e a ler cousas en galego e sobre a nosa terra.